O que é unha perda terrible para Santiago de Compostela. Hai que pensar que hai moitísima xente dos servicios centrais da Xunta de Galiza, da Universidade de Santiago, do empresariado, do pequeno comercio compostelán, aparte de particulares, que teñen que estar a primeira hora da mañá en diferentes reunións, en diferentes actuacións en Madrid. O único xeito de estalo era nese avión das 6:30 da mañá. Moitísimas persoas terán que voar o día anterior e facer noite en Madrid. É o que significa a perda das conexións de voos internacionais para os negocios, para os profesionais, para a universidade, para a investigación da nosa cidade. Porque non van poder enlazar con moitos deses voos internacionais ao non chegar a primeira hora da mañá ao aeroporto. E o perdemos, neste caso, en favor de Peinador. No me gusta perder ese vuelo, pero que entiendo que es una decisión empresarial que cuando un producto no tiene demanda, pues se retire. Y en este caso, el problema de este vuelo no es otro que no tiene demanda, porque la ocupación es muy baja, con lo cual está claro que tampoco va a hacer tanto daño al sector si el sector no lo estaba demandando realmente, ¿no? Evidentemente, cuanta más conectividad mejor, pero no podemos obligar a una empresa a hacer algo que no es rentable para ella, ¿no? Igual que tampoco a los empresarios que tenemos aquí les podemos obligar a mantener un producto que no tiene venta.